o filial do Celta. Un partido co que case nunca se conta, pero no que o resultado é moi engañoso. A primeira reflexión, Xosé Luis, que fai un xogador como Linares nesta categoría. 3 goles, e xa leva 10. Sí, un xogador con moitísima calidade. Bueno, hai xogadores que a mellor dan un paso para atrás para dar 2 adiante, pero lógicamente un xogador de outra categoría. Aí estamos a ver oportunidades pro Celta B, clarísima de Borja e estoutra de Luis que salva Esteban. Por eso decimos que o resultado foi engañoso, porque sí tivo oportunidades o Celta B e o Oviedo prácticamente o 100% de efectividade, como decimos, con xogadores como Linares, pois, bueno, o que ten un gran goleador, pois ten estas cousas. E non se perdan, case o perde o Cámara, non se perdan o terceiro gol de Linares. Dende campo propio, o balón bota diante de Óscar e acaba entrando na portería. Poñémolo ralentizado, pero é moi complicado de ver o momento do golpeo. O momento do golpeo. Pero con que intención. E tamén foi moi bonito o gol do Celta B. Non perdan a xogada, o autopase de Borja e como marca cun remate cruzado. Este sí que marca da casa, porque non é o primeiro nin o segundo que llevemos a Borja. Contra o Compos creo que foi moi parecido. Moi parecido, sí. Moi parecido. Ten esa xogada moi... Parecido que meteu Lucas tamén, sí. Esta semana. Moi marcado. E ao final, bueno, xa nos últimos 5 minutos, os 2 últimos goles, no tempo do lixo, este autogol de Soto e despois o tanto de Omba. Por iso, repito que o resultado moi abultado, pero que non reflectiu o que pasou no Tartiere. Por certo, no Tartiere con máis de 15.000 espectadores.